deprimidos porque non teñen onde presentar as súas obras, como non hai medios de comunicación en galego que se podan chamar medios de comunicación en galego, e como non quedan ou casi subsisten con dificultade os suplementos culturais dos xornais, pois a verdade é que teñen que dedicarse ao blog, e o blog é unha actividade bastante introspectiva, é dicir, un pon ali as cousas e as presenta ao público, pero tamén non ten censura, non ten relectura, normalmente se escribe directamente, e é algo que me interesa cada vez menos, esa instantaneidade dos blogs, sobre todo cando se trata de cousas serias. Eu non sei se me conocedes, algúns sí, outros non, eu non sei se sabedes que levo escribindo desde o ano 90, que teño publicado, pois, máis ou menos 20 libros, 20, 21 ou 22, algo así, que prácticamente non salí na prensa hasta que levei o premio Xerais de novela, pero que xa antes levara o premio da crítica española no ano 90 precisamente, con Ártico e outros mares, que foi o meu primeiro libro, que ten tamén bastante que ver co mundo do mar. Cando Xavier se refire que teño unha idade que me quedan 20 anos, non me quedan 20 ou 5 ou 10 ou 1 ou 30, ou vou a ser como Niemeyer, que vou a durar hasta 100 e pico, teño 55 e xa quero anunciar que o meu próximo libro chamase precisamente 55. Chamase 55 porque celebra o meu 55 aniversario e porque é un libro constituído por 55 contos. 55 contos non é unha broma, son moitos contos. Son moitos contos e con moitos registros distintos. Pero xa teremos a oportunidade, se cadra no verán, cando veña outra vez, de falar un pouquiño dese libro que saldrá máis ou menos sobre maio. Quero anunciarlo porque como non hai medios de propaganda ni tal, pois de vez en cando un pode facer a propia. Mete mucho no Facebook. A propia propaganda. Pero para yo. Depois, como supoño que algún de vos non me conocerá, pois vou ler dúas páxinas. Dúas páxinas deben de levar máis ou menos 6 minutos, carólicamente, non? E entón, para que vexades como comeza o libro e vexades se vos interesa ou non vos interesa. Porque a mellor non vos interesa, é dicir, queredes pois, algo máis livián, algo máis dialogado, algo con outro ritmo, non? Entón, pois eu vos vou ler dúas páxinas, xa digo 6 minutos, eu tratarei de ler despacio para que vos podades entender do que vai o asunto. O libro, o introito di así: no medio do curral cantou o galo negro, que é máis amigo do diaño que de Deus. O frío e a brétema cobren aínda esta chaira escura e húmeda, e así foi, e así será polos séculos dos séculos, de que as linguas dos glaciares cheguen, como noutros tempos, a arrasar os eidos onde pacen os rabaños de ovellas e cabalos peludos, empurrando a xente caer ás chairas do sur. Un día, o vento do norte comezou, xélido e persistente. Pasaron lúas e lúas, de treboadas e neve, e o vento xa máis nunca deixou de zoar por entre as fragas e as devesas que contornan a aldea. Acontecera, de sócato, unha serie de sucesos ensarillados como as doas dun colar de desgrazas. Fican aínda, ancorados na memoria colectiva deste pobo, os días en número de chuvia fecheira e neve arrefoleadas, as noites como mundos, e o ceo tapizado dunha cuberta grisalla que nunca abría, que ningunha raiola deixaba pasar, pois non había fisgoa entre o sólido manto de nubes negras que abovedaba o mundo. Fincan tamén as xeiras de migracións penosas, centurias desfarrapados, abríndose paso aléns das montañas xeadas e dos vales asolagados polas enxurradas da primavera. Aló cando as tribos, decimadas polas febres, fuxían nómades da fame e do medo ao descoñecido, confrontándose con novas fames intensas e horizontes ignotos, levadas, de por terra ou de por mar, por caudillos implacables, que non dubidaban
en deixar atrás ou desgraciar enfermos e impedidos, que acampaban ao beiro de pedreiras ou ancoraban os navíos en rías e fiordes. Fican tamén na memoria colectiva as varias invasións bárbaras e as batallas na defensa da terra, as campañas devastadoras e as epidemias de peste negra, as persecucións insidiosas por mor das súas crenzas ancestrais e os sucesivos vaivens nas casas reinantes, o sometemento dos nobres e os de oivos recorrentes, cando os ceos escachaban por mor da senreira acumulada e as nubes escurecían as terras por ciclos lunares enteiros, onde o único acougo eran as casopas de pedra e paredes estomballadas, de tellado de colmo de centeos en chimenea, que ceibaban o fume dos fogóns por entre as pedras. Cando a friase penetraba ata a cerna dos osos e os nenos ficaban raquíticos e magoados de corazón, dos pulsos e os tornecelos. Cando as mulleres de matriz fértil e peitos de amorodo traían ao mundo camadas de tolleitos e mancados, cando homes con peitos curtidos en 1000 navegacións e treboadas morrían cos membros deformados polas febres reumáticas, mirrados e secos, arfando en estertores e mexando sangue no medio de grandes sufrimentos. Todo isto, e moito máis aínda que o pudor non dá para contar, fica ancorado na memoria das xentes, cando se escoita cantar ao galo negro, empoleirado como animal esgrebio na percha impregnada de feces resecas, abrindo un novo día neste inverno escuro e frío. Ben, este introito que parece así un pouco oscuro, que parece un pouco, non sei se o conseguín, pero reflexa un pouco a vida, a estructura e a historia do noso país. Falando de caudillos, falando de invasións, falando de febres, falando de pestes, de raquitismo. Eu, cando estudaba, cando rematei que medicina no 81, estaba no departamento de pediatría e aínda había raquíticos, aínda había individuos con trisomías abundantes, veía individuos con enfermedades raras, debidas sobre todo á malnutrición das mulleres durante o embarazo. Eu, que teño 55 anos, visitei moitas casas na miña aldea onde non tiñan nin chimenea e o fume salía por entre as pedras, onde cando un entraba todo era unha parroma negra e unha cousa absolutamente, diríamos agora, terceirmundista, pero que aquí a nosa miseria vende moi atrás e non queremos que a nosa miseria isto continúe. Pero parece ser que algúns nas capas altas do poder están interesados en que retornemos ese tipo de miseria. Esperemos que non. A novela parte, e como decía Xavier antes, que quen non soña non pode escribir. Non sei se é tan certo como eso. Eu sei que de vez en cando mesturo varios elementos cando escribo. Un dos elementos que utilizo é o elemento dos soños. Entón, das cousas que leo, das cousas que escoito, das cousas que vexo, das cousas que experimentei, ao final son eses os cinco puntos cardinais que ten un escritor, os cinco vectores que confiren que un pode escribir: o que soña, o que ve, o que lee, o que escoita e o que vive. Eu tive un soño que foi o soño dun home atacado por un tigre e dun home que mataba ao tigre e ao home que era atacado polo tigre e que cortaba a cabeza aos dous. Soños que todos temos, é dicir, vos teredes soños parecidos, espero que non sei se... o sea, que non teñen nada que ver nin coa realidade. E tive outro soño que era o soño dun abade cunha prostituta facendo amor antes de ir á misa. Entón, o primeiro soño que vos contei está ao final da novela e o segundo soño que vos contei está ao inicio da novela.
entre un santuario donde o abade, pues, isto se desenvolve en 1560, cando España e Portugal eran un solo reino, cando baixo Felipe II. Entón, de todas maneiras, Galicia en aquel momento era moi parecida a Galicia que refire Valle Inclán, de señores, de curas, de oscurantismo, de raquitismo, de malnutrición, de pobreza. Entón, ese é o inicio, e en aquel momento había unha institución que ahora creo que xa non existe, pero bueno, existe, aínda que non estén con ese nome, que era o Santo Oficio, que condenaba a xente, pois, por ser diferente da media. E ese é o concepto que eu quixen desenvolver, a reivindicación da diferencia dos individuos que eran condenados, pois, por ter, por exemplo, epilepsia, por ter unha deformación do peito en peito de ave, que é unha deformación relativamente frecuente, co esternón cara fora, por ter ausencias, por exemplo, por pretender que podían adivinar o futuro, eran condenados por herexes, por exemplo, por decir que o que está enterrado en Santiago de Compostela non eran os osos do apóstol, sino que eran outros osos doutra persona, ou incluso de algún animal, simplemente por pensar que a mellor o misterio da Trinidade pois non é tan misterio, sino que é totalmente falso. É dicir, había en aquel momento, ou por ser, por exemplo, homosexual, ou por ser hermafrodita. Eu, na miña experiencia de pediatría, teño visto nacer, visto bebés que tiñan os dous sexos. Bueno, pois, eu, se son o pai daquele bebé, pois é igual que si ten un sexo solo. Nenas con hipertrofia de clítoris ou cos dous órganos sexuales. Pero, bueno, son seres humanos. Entón, para mí, como son aínda que sean diferentes, constituyen unha parte da sociedade e teñen os mesmos dereitos que calquera outro. Bueno, naquel momento pois había un nivel de intolerancia gobernado pola Igrexa que era en certa medida semellante ao nivel de intolerancia que existe hoxe en algúns eidos. O que pasa é que agora hai máis doble moral, pero a intolerancia sigue existindo. E eu collín eses dous soños, collín a lenda medieval centroeuropea que se desenvolveu sobre todo no delta do Rin, que era a lenda do barco dos tolos, que aparece nos traballos de Foucault sobre a tolemia no século XVI. E a partir de aí pois fun construindo unha novela que empeza por un santuario en Galicia, en un lugar indeterminado, ainda que se chama San Andrés, pero non é San Andrés de Teixido, como dixeron todos os meus amigos os críticos, porque teñen que haber un lugar, non é un San Andrés calquera, porque aquí aparece tamén a cruz de San Andrés na portada. E aí deciden que en vez de queimalos, as mulleres as queiman, pero os homes os van a soltar na selva da Guayana. Van a collelos, metelos nun barco e soltarlos na selva da Guayana. Bueno, por unha serie de peripecias, o que acontece é que ao mando de dous frades heréticos que están a bordo do barco, pois por saber demasiado sobre medicina natural un e por negar a existencia dos osos do apóstolo outro, son dous frades que están no interior do barco e que consiguen aunar as forzas dunha parte da tripulación e de todos os prisioneiros que iban na tripulación, de todos os supostos tolos, os supostos diferentes, os supostos herexes, e entón toman o mando do barco, un modelo de rebelión a bordo, el motín de la Bounty, unha cousa dese estilo típico. Tampouco inventei nada,
capitán moi ríxido, moi sanguinario, e entón, pois, tripulación descontenta, vamos a unar forzas contra este home. O deixan na praia de Porto Santo, nas Illas de Madeira, e eles continúan o viaxe. Non saben moi ben a onde ir, porque, claro, entre a Corona de Castela, en aquel momento tiña tamén as posesións de Portugal, e entón era un pouco difícil tomar unha dirección. Deciden, como levan 2 curas a bordo, dirixirse cara ás illas das especies, e en particular unhas illas que quedan ao sureste de Timor, que son as illas dos Palaos. As illas dos Palaos eran as illas míticas porque aparecían e desaparecían nas cartas mariñas. Estaban e non estaban. Nunha carta mariña estaban e na seguinte xa non estaban. Porque daquela había moito problema para determinar, sobre todo, a latitude e a longitude. Era difícil precisar ben as posicións de latitude e longitude. Entón, comeza unha serie, como unha especie de barco, entre comillas, anarquista, porque, claro, había individuos de unha índole moi distinta, desde os militares hasta os infantes de mariña, hasta os que foran condenados por tanto. E, bueno, todos eles emprenden unha viaxe e fan varias estadías, pois no Senegal, no Camerún, en Mozambique, despois na illa de Madagascar. Se van describindo toda esa viaxe, os distintos encontros que teñen coas poblacións locais, tratando sempre de que os animais e as plantas que se describan en cada un dos lugares correspondan exactamente ao que existe ali, non colocando pingüinos no Polo Norte ou cosas dese estilo, como teño leído eu en algún libro. Eso é unha obsesión que un ten por ser biólogo. Entón, claro, as especies que un describe cando chegan a Madagascar son as que hai en Madagascar e non son as que hai en outro lugar. Daí vanse a illa de Ceilán e entran nun porto, non entran en un porto calquera, entran no porto de Trincomalee. E por que entra no porto de Trincomalee? Porque é un porto onde se fala portugués. Aínda hoxe, un dos pidgins, das linguas mesturadas que se fala en Asia, do portugués, é o pidgin trincomalense, que é da bahía de Trincomalee. De aí despois confrontan como eu teño as miñas lecturas de pequeno, de Sandokan e compañía, pois confrontan os piratas da Malasia e ganan, porque os instruídos, os abades instruídos saben moito de técnica militar e consiguen vencer aos piratas máis aguerridos e máis sanguinarios do mundo. E a partir de aí, pois, hai de toda esa viaxe, hai, como en todas as novelas canónicas de mar, hai un naufraxio, polo menos unha grande treboada, que acaba en naufraxio ou acaba, pois, en que alguén cae fora pola borda ou tal. Neste caso hai un naufraxio, e entón é cando o personaxe central, o personaxe que se foi destilando como personaxe central ao cabo da novela, porque ao principio os personaxes son toda a tripulación, e ao final, como van quedando menos, e a historia vai dando as súas voltas, pois se acaba destilando que se chama o Roxo de Estramundi, por eso o título da novela. O Roxo de Estramundi entra en contacto cos cazadores de cabezas, cortadores de cabezas, que é a tribu dos Dayaks, que aínda en Borneo, que aínda hoxe se dedican a cortar cabezas. Non é unha cousa que o fan con menos frecuencia que antes, pero de vez en cando cabrean, pois se topan a súa muller con outro, pois, bueno, o reuto cortar a cabeza, e despois se poñen aquí
unha tatuaxe no dedo. Se vedes a alguén con aspecto de malayo que ten varios anéis aquí alrededor do dedo, cada un dos anéis é unha cabeza de cortón. A quen lle corta? A él ou a él? Corta dúas. As dúas? Corta as dúas. E fai dous anéis. Corta as dúas. E isto é tamén verdade, un pouco máis ao oeste, en Papúa Nova Guinea, non solamente lle poden cortar a cabeza, senón que ademais os comen. E non é de hai 30 anos ou tal, non. Eu tuve un amigo que estuvo traballando en 4 anos en Papúa Nova Guinea, vivía nunha casa que tiña, aparte de ter alarma e toda esa historia, depois tiña tamén no dormitorio outra rexa para, por se acaso, entón a él atacarono e estaba aínda dentro da casa, e entón non entraron do dormitorio, pero entraron no resto da casa. E entón el trouxeme precisamente un recorte de xornal de Papúa Nova Guinea que di isto: encontra a súa muller con outro tal, mátaos e cómeos os dous. Son outras costumes aquí, pues. Aquí dice tamén, é dicir, aquí ritualizouse eso e non hai canibalismo directo, pero é un canibalismo verbal, cando di te comería toda, por exemplo, non? Vouche comer os fígados. Vouche comer tal, etc. O canibalismo non está tan longe, non está tan afastado de nós. Non hai moitas xeracións que tamén comíamos carne se era necesario, carne humana, digo. Nós, os galegos, non está tan afastado, porque tiñamos que facer como os demais, cando había fame había que comer o que había. Bueno, pois entra en contacto con esa tribu e precisamente para que o deixen seguir vivindo, para que non o pasen non o ponen como un porquiño a tal, ten que demostrar que é un bo guerreiro, e ten que demostrar que é un bo guerreiro como o soltan na selva e ten que vir cunha cabeza dun home. E é aí cando entra o meu segundo soño, donde el encontra a un home atacado por un tigre e regresa á aldea con a cabeza dun home e dun tigre. Conteivos a novela de unha maneira así un pouco atrapallada, ten varias partes. A parte máis, digamos, máis escura, máis negra, máis daqui de Galicia, que a parte que se refire aos exorcismos. Ten dúas partes dedicadas á navegación, un no Atlántico, explicando as correntes, explicando a corrente de Benguela, explicando a corrente do Cabo, como hai que navegar para ir por ali, é dicir, un non vai recto, un ten que ir cara ao sureste para poder depois enfilar cara á zona de San Francisco e Pretoria, de Durban, perdón. Ten que facer así, non se pode doblar o cabo así, a vela, polo menos, ou polo menos daquela non se podía. Entón, despois a navegación no Índico, o naufraxio e a vida cos Ajax. Entón, pois é unha novela que non é complexa, ainda que eu a contar así desta maneira, que parece que é complexa, senón que é unha novela bastante lineal, pero como todas as novelas que escribimos algúns escritores teñen varios niveles de lectura. Un pode leela como unha novela de aventuras, un pode leela como unha metáfora da sociedade actual tamén en algúns sentidos, donde o poder da Iglesia pasou a ser agora o poder dos mercados. Un pode leela como unha novela contra a intolerancia, un pode leela de moitas maneiras distintas. E eu a considero unha novela importante na miña carreira. Non sei se a mellor ou non, a mellor probablemente a escribirei máis adiante, pero creo que é unha novela digna. A novela foi seleccionada por Edicións Galimar recentemente para plantear a súa posible publicación en francés, pero en español é máis complexo, sempre máis complexo. En algúns libros é máis fácil traducilos ao francés ou italiano que traducilos ao español, porque vos o saberedes tamén, nos teñen un odio terrible.
é odio, non? É odio mesturado con complexo. Eles solamente teñen unha lingua e nós temos dous e casi tres, e non son capaces de entender que en Galicia, ou que no País Vasco, ou que en Cataluña hai persoas que escriben tan ben ou mellor que algúns dos que salen nos suplementos dos diarios de Madrid. Mellor que Rosa Montero, fácil. Pode seguir, mellor que Pérez Retrete, fácil. Mellor que Pérez Reverte, non complicado, é dicir, ou polo menos igual, non vamos a decir mellor, vamos a decir igual, pero teñen esa especie de non sei, como eles teñen unha especie de sensación de que non lles fai falta eso, porque teñen toda a cabaña de escritores do Ecuador, de Colombia, de Argentina, etc., que escriben bastante mellor que os españoles, a maioría deles, pois non entenden como unha intromisión que alguén se quera colar por aí. E os que se colan pois, por unha razón, porque traballan para eles, punto. Os que publican en Anagrama ou Alfaguara é porque traballan para esas compañías, de alguma maneira. Vense a través dun xornal, vense a través dunha cadena de televisión, vense a través de colaboracións esporádicas ou regulares. E non hai outra historia. Eu xa falei demasiado, penso. E entón agora estou aberto a que me preguntedes o que queirades. En que sexo está basada esta navegación? Isto en 1560 España e Portugal xa estaban separadas. eran as mesmas. Durante En 1492, cando Colón descubriu América, xa estaban separadas. pero no reinado de Felipe II. Cando Magallanes dou a circunnavegación, os portugueses foron tras el. A unión das Españas dura ata 1640. Pero a situación que vivimos agora neste momento, o rei portugués foi atrás de Magallanes. Sí, pero porque Magallanes óvela. Vamos ver, conto yo ou conto yo este? Conto de ti si queres, porque no, estaba preguntando a mí. É máis o da longitud e o da latitud. Unha delas sabías, Sí. A outra non. A latitud, a latitud é máis fácil de calcular, non con a precisión do 100%. A outra non se sabía, pero eu non inventei historia ninguna. No reinado de Felipe